Hai aquí un matrimonio que levan 61 anos casados. Noraboa. ¡Qué bonito! Me encanta. ¿Quién? Xente. Ah, es verdad. Entendes por onde vou, non? Sí, 61 anos vivindo xuntos, sí ou non? Home, digo eu, na mesma casa, xuntos. Digo isto porque hoxe íbamos falar con Patricia basicamente das parellas e o amor, porque a convidada que vai vir sabe moito desto, non? Sabe moito, sabe moito sí. de parexa, Sí. das relacións, Eso é. sabe moito. De tipos de parexa, ¿no? Pode haber xente que a conozca, porque salía moito Sí, eu penso que sí. En Telecinco. Sí. Telecinco. E tamén outras. En outras cadenas, sí. Tamén. Sabe moito, sabe moito. Sabe moito, sí. Sabe moito destas parellas. Sí. Pero puñémonos a falar, e resulta, aténdame a isto, que me dixo Patricia que había matrimonios, Sí, cuidado, a ver. que había matrimonios que tiñan unha cuenta solo pos dous. Home, claro. Pero vamos a ver. Ustedes miran isto algunha vez? ¿A que sí? Claro, gracias. ¿Cómo que por sí? suposto. No, Pero ¿cómo que no? Cada ¿Cómo? un terá a súa. No. Entón, que matrimonio é ise, non? Entón, son amigos. Pero que ten que ver o amor cos cartos terá... Claro! Non? Pois mira. O amor... O amor é o máis importante do mundo, de feito é o único importante. É o máis Pero importante. os cartos cada un terá a súa cuenta. Non, Roberto. Pero onde está a ventaxa de ter unha cuenta por dous? Onde está a ventaxa? Pois mira, Que alguén me explique. no, a ver. Pois Ahora mira. calastas, carai. Como? Cal é a ventaxa? Non hai É ventaxa verdade. ninguna. Eu penso que é importante, porque non somente se trata de diñeiro. No, nas cuentas trátase de diñeiro. Sí, pero... claro, vamos a ver, para ti... Vale, Pero eu non quero saber o que ganas tú, non me interesa. A mí tampouco me interesa o que ganas tú. Claro, tú tes a túa, tú a miña. No, Hai que no. comprar unha cama, canto vale a cama? 200, 100 cada un, claro, bom, o sea, que ya todo está. é unha No. cousa de diñeiro. Canto vale o tempo que eu che dedico a ti e ti a min? Para que me estás contando? Claro, un matrimonio non somente se pagar cousas, para iso somos amigos e ti vives no teu piso. Pero onde está a ventaxa de ter unha cuenta pos dous? Pois facer unha vida en común. Dime, cal é a ventaxa? Para min son todas. No, pero dime unha ventaxa. Por exemplo, foméntase a... Xa empezas cun verbo, fomentas. Entón, como digo? Aquí o que se fomenta son pimientos de padrón. No, en serio, non se dice así. Como se di? Como se di? No, fomentas. Ai. A ver, alguén do público me pode explicar unha... Foméntase... Deixamos de público. Vale. Alguén do público me pode dicir unha razón de por que é bon ter unha cuenta por dous? Que se gana? Está o micrófono por aí. Pero nadie levantou a mão, bicho? É que todo a favor. Claro. Ali unha señora levantou a mão, unha rapaza, non? Que ventaxa ten ter a cuenta os dous? No, pero bueno, oye, eu se me convencedes... Es que así está todo controlado. Lo que gasta ella, lo que gasta él. ¡Hostia! Está todo controlado, dice. No, o meu plantexamento non é así. Pero onde está a ventaxa? No sé. Eu non lle vexo ventaxa. Jolín, pois... Que puede tanto sacar dinero uno como el otro. Pero tú da túa tamén podes quitar o que queiras. Claro. Y es conjunta y entonces es un matrimonio. Lo mío... No. Lo de los dos es de los dos. Claro, lo de los ¿Estás de acuerdo? dos es los dos. Hombre, por supuesto. La seguridad, la confianza, la fidelidad. A ver, colle o micrófono. Tú dilo por compartir. E compartir os Pero eu datos. comparto igual, eu teño a miña, tú tes a túa. Pero entón dicimos, é que non é o hai que mesmo. comprar unha bicicleta. Canto vale a Pero, bicicleta? Roberto, 300, a pois. confianza que tens é que ter na Roberto túa solo parexa. fala de comprar. Pero unha parexa ten que saber o que gana o outro. Sí, claro. Pero Claro. por qué? Pero por que non? Por que non? Sí. Que malo Pero eu ten? cásome contigo, a min que me interesa o que ganas tú. Exactamente, señora. ¿Qué matrimonio es ese? Coño, pero os da casa ponse entre todos. Roberto, estás equivocado. Roberto, uy. Roberto, tú escondes moito, entón. No. Roberto, ten que madurar. Si non queres aclarar, Pero eu non Roberto... falo xa de matrimonio, falo de parexas que son mozos ou que son... Acaba. No, como
no? Estás regulando. Entonces, si son amigos, novios, Roberto, claro, eu conozco parexas que teñen 3 contas. Pero espera, a ver, como é? Eu conozco parexas que teñen 3 contas. Sí. Unha para cada un e a outra compartida. Eso sí que é un lío. Pero, un lío total. Verdad? pero por que é un lío? Dime por que é un lío. Hombre, claro, a ver, ¿cuánto meteu neste, cuánto me quedo eu? A ver, no. Claro, o sea, no. Os nenos necesitan zapatos, quen llos compras tú ou eu? Claro. Pois un día comprarei eu e outro día comprarás tú. Entón que vai? Pero O vai- pito, pito, gorgorito. O sea, no. E a Eu que lle comida, coinc- por exemplo, se ti comes máis... A Patricia ten porque ti razón. seguramente... O que come máis ten que pagar máis. No, eu penso No. que non. Ah, Pero no. según a túa teoría, Tú cantas posiblemente contastes? sí. Eu creo que cada un debe ter a súa. Cantas contastes, Pero entón? vamos a ver, Roberto, Ten unha xa. que ventaxas vestir? Entón, que ten que haber? Porque eu pensei que ibas dicir que tiña que haber unha cuenta para cada persona da parexa e unha en E unha común común. Sí. para o que se chama casa. Casa e X, nenos e... Tú crees que así está ben? No. Unha. Unha. E menos lío. Unha. Vai todo Unha, pa Roberto. vai todo pa mismo burato. Pero tú tamén terás dereito a ter a túa cuenta e gastarte un que che día a gana sin que nadie se entere. tamén podes Pero facer... ese, no? ese é a No, confianza. Pero por que non? Ese é Pero... Ostras! No, pero eso tamén podes Eu porque teño que facelo. saber onde gastas tú. Tú gasta onde queiras, que son teus. No, Non hai ¿Usted caprichos. está de acordo con Roberto? pero se é capricho teu dos cartos que menos ganaste mal. tú, por que non vai gastar? Pero eses cartos non os meto no banco, que do meu con Claro, eles. é que esa é a miña teoría. Os matrimonios que ten as contas en común son máis duradeiros. Como? Que os matrimonios que teñen as contas en común son máis duradeiros, máis felices, máis todo. Vos- Levamos 46 anos casados. Canto? 46. Vale, levades 46 No anos é lo casados. mismo, E pero como estamos facedes falando cas de cuentas? matrimonio. As cuantas? Os dous? Como facedes? Manda ela. Tedes unha? Mando eu, claro, pero bueno. Pero tedes unha... Claro, Unha sí, sola. sí. Pero tedes unha por dous ou despois cada un ten a súa? No, unha para os dous. Claro, Van gastos e vai todo ali. claro. Pero e el porque ten que saber en que gastas tú, nin tú saber en que Ah, gastas. que é a confianza. Pero se, eu digo, se un No, día no. che apetece comprar algo, Pero Ai, podes lo compro facelo igual. igual. pero ele a mellor che vai dicir, No. ou tú a él, No. igual lle vai dicir, oi, tamén comprache aquilo, carai, foi bastante caro. No, porque non hai que ser tan mirón tampouco, Claro. fai falta. Queda tanto diñeiro. Claro, As mulleres Claro. somos máis aforrativas. claro. Non o quere contar, eso non o quere contar. Non o quere contar, estou intentando que nos conte algo, pero non quere. Queremos saber como fas ti. Esta señora ven a joderme. Ah, claro. Por fin. Vamos a ver. A ver. Vamos a ver, Vai subir. nós estamos xuntos ti e mas eu, Sí, os dous, sí. non? Bien, tú traballas e eu traballo. Tú ganas o teu e eu gano o meu. Se vivimos xuntos, o que faja, poñerémoslo entre os dous. Ai, non, a Pero eu meu- pa que teño que saber o que ganas tú, nin... Coita, eu gardo o meu para min. Claro. Pero o teu, a parte, a mitad para ti, a mitad para min. Bravo. É así, Roberto. É así. É así. Como era, Amiguito, sei que che doeu. como era hai 50 anos? Como era 50 anos? Pois, miseria. Xa está, xa non había, xa Non, daba non había, igual. nin había libreta. Daba igual que houbera unha cuenta que non que Non, houbera. é que xa non había. E nós temos a nosa experta sabe desto, vai falar desto. Sabe de esto bastante. A ver si chegamos a algunha conclusión. Como 51 anos. Ai, Claro, non, que, va. é que o que dicía eu antes, quen paga Espera. as tareas da casa, as Que pasou? camisas que costa moitísimo planchar. Que las tareas de Claro. la casa, Sí. ¿quién las paga? Home, eso hai que... Claro que sí, A claro. cociña. Eu non digo que non, ¿De eso, qué? ¿De qué sueldo? Claro, de que sueldo, Roberto? Si yo no trabajo, que trabajo en casa nada más, ¿eh? Y tú Tú trabajas se en traballa tu na casa empresa, bastante traballo, terás que cobrar tamén. Dixo eu. ¿qué me lo das tú entonces? O que enseña, pero teránche que pagar. Tú me lo No, tienes tú. que dar. Dame igual, sí, Ah, vale. así sí, Claro. estoy de acuerdo. Home, solo jodería que o que está na casa que... Hostia, no. Vale. O si no, tú ayudas en la casa una parte y yo otra. Y así somos. Claro, iguales. tiene que ser equitativo, eso é verdade, E así Porque non somente é unha cousa de diñeiro, Entonces, repartir as a cousas. chavalada nova tamén pon unha cuenta común para todos.
A chavalada nova ten un Pero lío. algunos sí tienen separación. Porque es que tú cuenta que a chavalada nova Sí, xa sí, están, sí, sí. xa están en Alguna- contra de vivir xuntos. Alguna gente joven tiene separación de bienes. Entonces lo que gana uno es de uno. Lo de que gana la mujer es la mujer. Se ponen de acuerdo para comprarle los zapatos al niño. Ponen la mitad uno y la mitad otro. Eso é o que digo eu, está Eso correcto. es en separación de bienes, que es lo que hace la juventud ahora. Separación de bienes. Eu penso que Estaba mellor Eva non. Iglesias por aí, non? Eu penso que non. Pero será Onde igual está parexa que matrimonio. Como que non? Como se están enamorados é igual que mardá. Non, porque a confianza vaise perdendo, se vai... No, ela está me dicindo que é distinto parexa que matrimonio, é igual. Por que non? Bueno, depende. La Depende. pareja tiene su libertad a su manera. Y- Bueno, y eu el penso que unha matrimonio, parella, hay aunque non veces, estén se casada, é o mesmo, agarra claro. Y no te deja soltarte. Vamos a falar ca experta, pero antes que entre Eva Iglesias. Veña, Eva! Hai opinión para todos os gustos. A ver, Eva, ti que opinas? Ti que opinas? Eu, cada un o seu. No, pero Madre tamén é verdad mía, que de verdad, cada parexa tamén pode facer o que queira. A ver, uns que queiran dunha maneira e outros que No, queiran pero doutra. dixestes ti que as que teñen todo compartido duran máis. Son parexas máis Porque duradeiras. según ela hai máis confianza. Porque non lle queda outra que durar. Si teñen todo xunto, en cambio, si No. tes separado, xa tes todo feito. Non, de eso nada. Cánsome de ti. Hasta logiño e gracias. Ti Pero tes que o eso teu e eu podelo teño o meu. facer, eso podelo facer estando conxunto. Más lío. A mí non me ata ela o dice que o si, diñeiro, ela dice que si nós os dous estamos xuntos Sí. e só temos unha cuenta común, non temos máis nada que cuenta común, enténdese que temos xa unha gran confianza, entonces que, según ela, É bueno, que non o- dixeche eso, pero parece como se estiveran máis enamorados, que non é verdade. No, non é verdade. Claro. O namoramento faise con outras cosas, pero tamén influe como trata o diñeiro a outra persoa.